boa tarde a todas e a todas. En primeiro lugar, os agradecementos. De ben nacido ser agradecido. Grazas a vos por acompañarnos nesta tarde de solleiro. Notase que é ben querida María entre os amigos e a comunidade de autores ou autores ou editores do noso país. Grazas tamén a Cartabón por acollernos unha vez máis nunha presentación, xa é casi como unha segunda casa de Galaxia. Antes de que iniciemos unha conversa, bueno, presentarei eu a Manuel Arca e a María e logo eles conversarán ao redor da novela, e tamén interverei en algún momento para meter en algún apuro a María, para unha vez que a teño aí desta banda, pois vou intentar aproveitarme, porque normalmente é ela que me mete a min en apuros. Pois vamos a ter unha pequena interpretación musical a cargo de Javier Lago na voz, acompañado nas guitarras de Paco Barreiro e Pancho Salmerón, que nos interpretarán dous temas. Un aplauso para eles. Gracias. Esa xereda como teu cabelo a lúa non me vou daqui embora sem levar unha prenda tua sem levar unha prenda tua sem levar unha prenda dela como teu cabelo a lúa menina a xerela. E os ollos requeremos e os seus corações e os meus queremos teus en todas ocasiões, menina. Estás a xerela como teu cabelo a non me vou daqui embora sem levar unha prenda tua sem levar unha prenda tua sem levar unha prenda dela como teu cabelo a lúa menina. Estás a xanela. Estás a xanela como teu cabelo a lúa non me vou daqui embora sem levar unha prenda tua sem levar unha prenda tua sem levar unha prenda dela como teu cabelo a lúa menina. Estás a xanela, cabelo a lúa menina. Estás a xanela. Moitísimas gracias por vir, moitas grazas sobre todo a María por invitarnos. E o que vai vir agora pois é un pouco unha excusa, a razón pola que estamos aquí, que é
Bueno, obviamente aquí por la presentación do libro, pero espero que nas próximas ocasións, en próximas veces, podamos volver a encontrarnos falando dos poemas de María. ¿Qué? Vai preparando un combate xa, Isto non se fai. Dígote hoxe aquí que vou saltar da falesia e contigo se me segurares a mão no fío frágil e intenso un susurro. Dígote máis, te digo que vou trancar os medos, o misterio sen sopesar distancias ou fundos, cataclismos. Dígote aínda, digo, que na descida incógnito brutal do abrazo, na oi de empeñar na búsola un grau que sexa o alento. Dígote aínda, digo, que na descida incógnito brutal do abrazo, na oi de empeñar na búsola un grau que sexa o alento. De que te digo preciso para caer contigo, de que te digo preciso para caer contigo. De que te digo preciso para caer contigo, de que te digo preciso para caer contigo, de que te digo preciso para caer contigo, de que te digo preciso para caer contigo. Esperemos estar á altura da música
e da voz e das guitarras ahora coas nosas palabras. Antes de iniciar a presentación en sí, ante a inesperada revelación de Javier, xa vou meter en un compromiso a María, que desde logo ten as portas abertas da editorial para eses versos dos que falou Javier. Mañán mismo van todos por iso. Pro lixo, dixen, porque se non se me ouviu ben. Bueno, Que algo que fajo de vez en cuando. E ese creo que xa o peguei. parece casi un crimen ter que presentar a María Alonso. Non vou decir que este é o seu debut literario, porque realmente este é o seu debut literario a dúas mans. Hasta ahora ten moitos libros publicados a 4 mans, coa súa labor de traductora. Ten no seu haber, pois, bueno, todos os premios máis relevantes do noso país, Premio Plácido Castro, foi premiado varias veces nos premios Follas Novas, ten o Premio Nacional de traducción por unha traducción consulta de Ulises publicada por Galaxia, ten o Premio Ramón Llull tamén por unha traducción do catalán, e, bueno, a nómina inxente tiña aquí aberta a página da Wikipedia coas súas traducións, e, bueno, tiño que estar pasando así continuamente o dedo para citar os nomes, pero con decir que traduciu evidentemente a Joyce, a miña amada Patricia Highsmith, e a un feixe máis de autores, a Mary Shelley. Bueno, ten unha nómina impresionante. Cando me mandou o primeiro correo onde asuntaba este texto, decía cousa ou cousiña, ela así me mando aquí unha cousa ou cousiña a ver que che parece. Sempre todos os correos que cruzamos durante o proceso de edición nunca lle chamou nin novela, nin obra, nin nada, sempre era esa cousa, cousiño, creo que algún momento faltame vocabulario. Sí, hasta lle chamou, creo que artefacto, en algún dos correos, tenía que revisar agora os mails para ver se lle chamou. Iría diccionario de sinónimos. Lle chamou. A ver, para non ser un orgullo en Galaxia presentar esta primeira obra como autora a dúas mans de María, calquera dos editores, tradutores ou incluso autores deste país, calquera traducción das que caen nas nosas mans delas na nosa lingua é un disfrute por a calidade e a excelencia das súas traducións, e por outro polo que supón de aprendizaxe para todas e de todos da súa lingua, do seu dominio de galego, incluso eu neste libro, na última relectura que lle din, é unha descuberta, atopo palabras fermosísimas que nin sabía da súa existencia. Invento moito tamén. Ou expresións ou frases feitas, é un placer para, bueno, Galaxia desde o primeiro momento, pois, encantado de publicar esta obra dela, e ademais incluso fai o número 500 de unha colección emblemática como é a colección literaria. Eu penso que non hai mellor persoa que María para cubrir o número 500 desta colección. A novela parte do que se ve na cuberta, logo relatará ela na súa conversa con Manuel, pero todas inician esta fotografía das irmás Germain, que son 5, non son 4, hai unha que se encabuxou o día da fotografía, Flo, e que non quiso sair na fotografía, pero son 5 irmáns das Antillas, da Aruba, e toda a novela nace ao redor desta fotografía. É unha novela que transcurre en moitos lugares e en moitos tempos distintos. Temos as Antillas, Aruba, temos Vigo, temos Rotterdam, en moitos tempos distintos, as Antillas dos anos 50, o Vigo dos anos 2000, a Galicia dos anos 75, é dicir, trasunta incluso tamén con moitas texturas literarias dentro da propia obra. Aquí tenemos textos en primeira persoa, textos en terceira persoa, e hai un feixe de cartas de moitas das protagonistas, porque esta, con independencia de que haxa algún home que transcurre pola novela e con papéis moi relevantes en todos os casos, é unha novela de mulleres, dunha xinea de mulleres, desde as 5 estas que aparecen na cuberta, as irmás Germain, máis toda a xinea de mulleres posteriores, tanto en Vigo como en Rotterdam, como noutros moitos lugares. E non deixa de ser, remedando un pouco o comezo famoso de Ana Karenina de Tolstoi, aquilo de que todas as familias felices son iguais, pero que as familias infelices son distintas por algún motivo. Aquí evidentemente hai un motivo por lo que esta familia é infeliz, imos deixalo así, é un misterio que o lector ten que desvelar nesa lectura. Co principio, confeso, que non vos bote para atrás, porque pode resultar ao mellor non situades
todas as pezas do Crevacabezas, pero ao final, cando un remata e pecha a derradeira páxina do libro con un tenebrae co que remata o último capítulo do libro, co que remata a cousiña esta, pois todas esas pezas que ao principio parecen inconexas encaixan perfectamente neste Crevacabezas de vida, de venganzas, de arrepentimentos, bueno, o que acontece en calquera familia, das mellores, das peores, das felices e das infelices. E agora vos deixo co Manuel Arca con María Alonso Seidedos, que falarán e conversarán ao redor con máis detalle e máis profundidade da novela. Moitas grazas a todas e a todos. Bueno, antes de empezar, vais a nos ir media hora aquí cos agradecementos, pero, bueno, quería agradecer a Calveiro e a todo o equipo de Galaxia, desde Hayat, que fixo un traballo magnífico ca fotografía, porque tiña moi pouca calidade a fotografía de que dispuñamos, e a Suso Domínguez, que foi o primeiro que creou nesta cousa. E que me falta? Ninguén, por la parte de Galaxia, en fin, a todo o equipo. Os músicos, onde estades? Aquí. No. Aos músicos por vir. Javier Lago é un músico estupendo, e como non me lembro do nome do disco del que acaba de sacar, se non vos lo recomendaría, pero buscade por internet o seu nome, Javier Lago, que saia foto, porque hai moito Javier Lago polo mundo, e escoitadeo, porque ten un disco magnífico. E de Pancho e Paco Barreiro non dixo nada, porque son amigos, eso, e os amigos están pa isto. Quédame Manuel, que é o meu biógrafo, e a miña memoria, porque eu teño moi mala memoria, entón, pois igual fai as preguntas e ten que contestarse a si mesmo, porque eu xa non me acordo, pero sabe da miña vida profesional máis que a min, o cal tampouco ten moito mérito, porque xa dixo que non me acordo de nada, pero que sabe absolutamente todas as películas, os dibuxos animados e demais que fixen, e cada vez que lle dixo algo por WhatsApp me saca con un fragmento dunha traducción miña de dibuxos animados. Por certo, que non dixeron aquí na presentación que son a traductora de Shin-Chan. Digo que son a tradutora de Shin-Chan, que é o fito máis grande na miña carreira, nin Ulises, nin nada. Hasta chegar este. Ata chegar, pero isto non é de traducción. Bueno, igual é un plagio que traducir. No, que ao mellor collen por aí un original, pero bueno. Un original da literatura antillana que non coñecemos. Que non coñecedes, porque non sabedes crioulo. En fin, e naturalmente, pues eso, gracias a Manuel por facer este esforzo. E a Chema e a Ed, porque sin eles pois este libro non existiría, porque esta foto é da nai, esta é a boda de Ed, as outras son as súas tías e irmás, e existe porque existen eles, e por eso este libro está dedicado para eles, e o libro existe porque foi o único que me motivou a traducilo, foi facerlle un regalo a Chema, que Chema non é outro que Antón Vialle, o traductor que leva traducindo comigo desde que empezamos en Galaxia coa Cea de Germán Koch, logo pasamos a Ulises, que eu traducín con el, e logo traducimos uns cantos libros do holandés, sobre todo literatura infantil, e esta xoia que acaba de sair, e vos la recomendo porque é un clásico
da literatura neerlandesa sobre onde critica o pasado colonial. E xa acabo. Gracias por estar aquí. Pois, efectivamente, grazas por estar aquí. Eu síntome moi privilexiado porque creo que fun das primeiras persoas que leu esta obra, a súa versión primixenia e as versións depuradas posteriormente. Sí que teño moita curiosidade porque aquí na Lapela fálase de que, bueno, de que esta é a primeira tentativa de María na creación literaria e que toda a culpa tivo un café con leite acompañado dunha fotografía en branco e negro antes dunha excursión polas fragas de Catasós. Entón, a pregunta é que tiña ese café para que María se atrevese a mergullarse no mundo da creación propia cando sempre estou a creación allea. Pois xa sabemos que en Galicia o colacao leva droga e o café ou leva licor café ou leva leite. máis variedades non hai. O meu levaba leite. O que... E, bueno, o das frajas de Catasós ven a conto porque desde hai uns anos o Chema vive en Bruselas e entón cada vez que ven polo verán facemos unha excursión ou vamos ao Courel ou eu que sei, aquel que era punto de Galicia onde a Xamonte a patear e ese ano tocou as frajas de Catasós e comemos por ali, tomamos un café ou que tal vez tomamos o café antes, xa non me acorda, probablemente o café fose antes de sair e nun momento dado ensinoume esa foto e díxome o que vos acabo de contar e claro, a mí o que me gustou non foi a foto, que está moi ben, pero non deixa de ser unha foto calquera. O que me fixo clic na cabeza foi que el dixo: esta é a avoa de Ed, as outras son as súas tías avoas e hai outra irmá pero que non quiso sair na foto. E a min eso da irmá que non quiso sair na foto foi o que me fixo clic na cabeza. Cando isto foi no ano 2019, no verán do 2019, e cando volvín das frajas de Catasós, non sei se inmediatamente ou... pero vamos, moi rápido, escribín toda o que é o primeiro fragmento sobre as Germain, o sea, a primeira historia do relato, cronolóxicamente falando. Quero dicir, escribín iso todo un golpe, pero iso todo tampouco é tanto. Bueno, ainda é o que escribo eu. Bueno, é que isto engana moito en folios, logo no ordenador parece menos. Bueno, o caso é que escribín iso e mandei o Chema e gustoulle moito e logo dixen, bueno, digamos que unhas cousas me levaron a outras e ao final acabei escribindo a historia das Germain, que é o primeiro relato, cronolóxicamente falando. Pero como con iso non podía facer nada porque iba a morrer de noxo e tampouco quería ampliar a historia con palla, pois ao final metín 3 historias máis para que dera por libro, basicamente. Pero está todo ben lijado, quero dicir, non todo ben a conto. Porque claro, aínda que parta que non se entende nada ata o final. Bueno, pero eso é deliberado. Claro, é deliberado. O traballiño me custou. Claro, pero esa é a pregunta, porque hai un personaxe que aparece ao comezo da obra, que non vou dicir quen é, que está presente desde o inicio como un fatum tráxico que anuncia o desenlace da novela. Entón, como fuches construindo o esqueleto, como te fuches inspirando, como fuches chegando ao libro definitivo? Eu creo que primeiro foi a cita. A cita? Quero dicir, veredes que neste libro hai casi máis citas que texto. Abres o libro e hai
2 páxinas de citas. As citas son moi importantes e hai que leelas, porque nelas, quero decir, as do meu libro, as outras podes pasar, as dos outros libros ás veces póñense para decir que leron moito, pero estas non, estas teñen unha razón de ser e porque teñen que ver co libro todas. Entón, esa cita a que se refire, esquecime do teu nome. Estamos ben, A que se refire Manuel, pois encontreina, como as outras 4 casualmente, menos a de Rulfo. A de Rulfo non foi casual, porque Rulfo, vamos, Pedro Páramo é un dos libros, era un dos libros de cabeceira meu, hasta que unha cadela miña en venganza por un día que a deixei sola o comeu. Pois o tiña sempre na mesa de noite. E entón, pois a primeira cita que iba con este relato era a de Juan Rulfo. E logo as outras funas encontrando, pois traducindo, porque me saían e tiña que traer, ou porque estaba lendo, ou porque xa leera e acordábame de algo, e bueno, que son todas importantes, e fixades vos, se ledes o libro, nelas, porque van dar algunhas claves. E como fun construindo? Pois iso, unha vez feito o relato das Germain, escribín intercalando fragmentos do relato das Germain co que sería o último relato, cronolóxicamente falo sempre, que sucede en Vigo. Ese relato funo intercalando cas Germain, pero aquilo non tiña pés nin cabeza. Quero decir, sí, tiña pés, tiña cabeza, pero tiña moitos fallos. Porque chegabas ao final e só entendía eu o libro, en realidade, porque sabía o que pasara e que non se contaba e que non tiña ganas de contar, porque era moito traballo contar todo iso que me pasaba pola cabeza. A ver, queredes saber a verdad? Estou contando a verdad. E logo creei o terceiro relato, que sería o segundo cronolóxicamente, que son as cartas. E esas cartas que aparentemente o complican todo máis, en realidade están dando máis claves para que, bueno, segundo me dixo a xente que, porque claro, eu non sei se entende ou non. Quero dicir, eu cando levei o libro a Galaxia non sabía se o libro se entendía. E eu o que quería era que alguén me dixese, pois entende ou non se entende, porque eu, como o teño aquí, a historia, pois eu entendo, pero que sei eu se os outros a entenden. E bueno, creo que ao final enténdese, dá traballiño entendela, pero enténdese. Claro, hai 3 tramas, digamos, diferentes, 3 fíos, pero por que cada un responde a unha convención literaria diferente? Cal foi a motivación para construirla desa maneira? A 3 tipoloxías textuais diferentes. Salieron así, quero decir, eran relatos diferentes, eran personaxes diferentes, e era evidente, que non ian falar igual, non podían ser iguais. A mí non me saían iguais, puiden facelos iguais, pero non me saíron iguais. Pero, quero decir, non me saíron porque tampouco quería que me saísen iguais. Quero decir, si quero que me saian iguais, o mellor saenme iguais, pero tampouco me interesaba iso, porque é que son completamente diferentes as historias. Dicir, teñen que ver porque teñen que ver. Claro, que estamos falando da novela, sen querer destripar nada, porque é moi importante, pero que non se pode, e o que non se pode facer tampouco, como fixo o que vai presentar mañán a novela en Jollán, e coller o libro, ir ao principio, ir ao final e decir eso non vale facelo tampouco, porque perdedes o mellor, e moito menos se lo facedes a outra persoa que aínda non leo, vale. Entón, que
xa me perdín a que a conto que viña isto. Viña de por que escoller tres tipoloxías textuais diferentes ao longo da novela. Era iso. Bueno, pois porque Claro. cadrou así, quero decir, eu normalmente escribo o que os outros din cando traduzo, e entón non teño que pensar como facer as cousas, entón non teño práctica de novelista nin de cousas destas, entón, bueno, foi un experimento e Claro, é que de feito esas tres tipoloxías non só destacan por ser tipos de textos diferentes, pois unha carta, un diálogo, unha narración convencional, senón tamén porque os personaxes exprésanse cada un segundo a súa procedencia. Cada un fala diferente porque cada un ten un contexto e unhas condicións diferentes. Como dicía antes Marcos, a novela destaca pola súa excelsísima calidade lingüística, que é algo que tamén destaca nas traducións de María, en contraste con boa parte da literatura actual, que ten moi pouca atención á forma, ao estilo literario e o respeto pola lingua. Entón, esa é a miña pregunta tamén: que ten unha traductora que achegarlle ao mundo da creación literaria? E xa é a última pregunta, xa é a última, a derradeira. Pois que ten que achegarlle, pois quero decir, creo que acabo de decirlo agora mesmo, cando traduces libros alleos, estás habituado a estar ás ordes do outro, o sea, porque si, o texto este é noso, é de Chema e meu, vale, fixémolo entre os dous, pero tiñamos que imitar o estilo do autor e contar o que contaba o autor en neerlandés como soaría en galego. Entón, este libro ten un estilo, o Ulises, por poñer un exemplo, ten 50.000 estilos dentro, e cada libro ten o seu estilo. Entón, estás tan habituado a xogar con linguas tan diferentes. Un escritor, cando lees unha obra dun escritor, máis ou menos ten o seu estilo e podes chegar a recoñecelo, por moi diferentes que sexan as súas obras, o seu vocabulario, a súa forma de expresarse vai sempre ser igual, pero no caso dos traductores non, porque nos temos que adaptar, somos todoterrenos. Entón, que lle podo? Pois esa experiencia como traductora e como redactora de obras alleas é o que podo achegar. Moi ben. E xa para concluir, animarías a ler un fragmento da novela? Así, ocho. Así ocho, sí, non sei. O final, para desfilaros. Tenebra, Era o que iba. Porque non falamos disto antes, ni nada. Jolín, isto ten moitas páxinas, tú. Pensei que era máis fino. As Germain, tamén coñecidas por Germain ou Germain, son 5: Floricia, Cintia, Camelia, Denise e Cinei. A Floricia, para a familia Floas Secas, a máis bella, non aparece no retrato. Non morreu antes da hora. Eso que agarrou unha perrencha das súas porque mandaron colocarse empoleirada nun repousapés por detrás das outras. E ela, non, filliña, nunca. Ela non estivo toda a santa mañá adobiándose que nin tempo almorzarlles deu despois da misa por causa da condenada fotografía entre pasarlle o ferro ao vestido emprestado polo retratista como os das irmás, que viña feito un mulido, aquelar os malditos rizos untados de dendé para que caesen onde debían caer, nunca ceibos, axeitar no pescozo o rayo da lazada da fita branca, aquí non, aquí igual sí, non, mellor así, xustiño, idéntica que levan a Cintia e a Denise, e recortar as uñas e limalas para escorrentar delas o nejurume da horta, que aínda pasou a véspera, sábado, de sol a sol, vaya novidade como nos tempos da escravitude, imagina. Sacha que sacha, non, filla, non,
Ela non botou horas e máis horas, exaxera, a crear unha imaxe artificial fermosa, casadeira, para que o tal figurón pretendese chantala detrás, de última, como irrelevante decorado, en un repousapés como a Cine, en fin, como a Cine non, miña nena, neja, con ela, coa Flor, que non contasen para esa pantomima. Casar, ademais, para qué? Tiña ela boa perda de marido. Se alguén quere preguntar, intervir... Iso é o mellor do libro, o resto podedes pasar. É o final. Bueno, e o final. E as citas. Hai unha cita dun arcón conservador moi boa. É a mellor cita do comezo do libro. Home, a ver, que hai un anaco de Macbeth aí traducido, de un cholliño. É Cunqueiro. Pero a Cunqueiro non o traducín, concho. Se alguén ten algunha pregunta ou comentario alrededor da obra Se aleron ou calquera circunstancia da súa creación para María. Bueno, a obra ten unha nota que é a primeira mentira de todo o que aquí se conta. Así que sobre eso non che preguntou Manuel, estaría ben tamén comentar esa nota que poso ao comezo da novela. Lea, e logo comenta. Non xa está comentada, o sea, isto demostra que todo o resto que se conta e que vos acabo de contar aquí é todo mentira. Este relato basease en sucesos reais. Calquera similitude con personaxes ou situacións ficticias era lojo ou pura coincidencia ou plaxio. Iba porque podía ser erro informático, pero dixe, me van a asociar con aquela que non vou nomear. Sí, que se cruzaron os arquivos. Podo falar? Sí. Evidentemente, María, estiveches mentindo toda a presentación. Que nada do que hai aí foi o show. Está todo moi pensado, está todo moi elaborado, está todo moi traballado. Entonces, só quería decir eso, eres unha mentireira. Porque se nota, ademais, que non... que está todo super controlado. Y me parece maravilloso. No, eso é verdad. Sabes? En algo se tería que notar, para eso che pagaron a carreira de filoloxía tamén, non? Quero decir que se nota que tes moitísima bagaxe traducindo, moitísimo coñecemento literario, Cunqueiro que citabas ti. Hai momentos, non? Entón, quero decir que ves aquí como dicindo no, isto saeume o artefacto. No, a ver, no, hai moito traballo. Está moi bo traballo e lingüísticamente pareceme que... O erro non é importante, pero ten un erro, pero o erro é de matemáticas, que é o meu fallo. Simplemente eso, que es moi modesta. Eres moi modesta. Para min é unha das mellores artefactos, novelas, o que queiras chamarlle, que teño lido últimamente en galego, sinceramente. Eu non vou ler, que saleu a ler un parágrafo do comezo, pero recoñezo que hai parágrafos que paga a pena que uns lean alto para escoitalos, porque hai un que realmente na trama de novela resulta en ese sentido intrascendente, que non hai problema que un o colla e o lea antes de ler incluso a novela, porque non pasa nada, que é o da páxina 45 e 46, que paga a pena leon alto, polo galego fluido, polo desenrolo, por todo. A min é un dos parágrafos que non é un parágrafo relevante da trama, nin nada, pero é pola sonoridade, pola melodía que che repenica nos oídos, é unha auténtica pasada, é como estar, non sei, escoitar esos días que chuvia, a chuvia compón música, pois é unha gozada. Hai parágrafos que paga a pena los en alto. A mí ese me encanta, ese capítulo. Sí, este é bonito. Ademais, ten un ritmo, ademais, porque se produce unha escena nunha cociña, e a vez que narra hai unha escena na cociña que se está producindo, que é unha auténtica chulada. É dicir, que paga a pena. Xa non é o vocabulario, os distintos estilos, porque falamos das texturas, da primeira persoa, da parte de cartas, pero non ten nada que ver a narración máis requintada e barroca da Germain coa narración do ano 2000. Son estilos completamente distintos, que o requiren o tempo cronolóxico e os personaxes protagonistas, que son normalmente
non vou a ser tan drástico como foi Manuel, isto queda grabado un vídeo e logo se suba ás redes, vas levar polo que acabas de decir da literatura galega. Non é habitual na literatura galega, un autor ten o seu estilo, é raro que durante todo o proceso textualmente varíe ese estilo, pero aquí non, aquí non ten absolutamente... Eu creo que aí Manuel, si dixo galega, se enganou, porque el referíase á literatura actual. Porque isto témolo falado moito. Non sei se dixo actual ou galega. Sí, actual, e de todas maneiras, eu aí, quero decir, non contestei a iso, e si que debín contestar, porque estou moi aturullada, pero non é problema de que a literatura actual non teña calidade. Sí que hai cousas moi boas. O problema é quizáis que se publica moito en castelán, en inglés, en todos os idiomas. É que se lee pouco, non? É que se lee pouco. E entón, ese é o problema, pero grandes obras evidentemente, claro que hai. E en iso Manuel está tamén de acordo. O que pasa que el, bueno, quiso aquí... Non, pero estás de acordo. Sí, claro, estou de acordo. Porque o temos falado mil veces, o sea, que non haxa malentendidos, porque non ia por aí a cousa. Pero que decir, era o que dicía Marcos, aínda hai pouco unha lectora describía a María como panadeira da lingua, e a mí pareceme unha etiqueta moi acaída, sí. Xa me vai quedar. Ademais falase de amasar moito na novela. Non se fan as cousas cun robot de cociña, as cousas hai que amasalas, como facían as nosas aboas. Aí notase a miña experiencia. Como cociñeira, non como... Había un brazo por aí levantado. Nada, era con referencia ao que dicía Marcos, o tema da riqueza de vocabulario da que faz gala nas túas obras. Estaba repasando agora mesmo a traducción de Dublineses, e tiña notadas entre palabras e expresións 50 que non coñecía. Entonces fun buscando, que decir, hai o mellor dunha mesma palabra que se di de moitas maneiras en galego. Hai unhas máis habituais e menos habituais, pero ti normalmente as que teño, que escollo, non son as máis habituais. É dicir, entre as distintas acepcións, entre esa riqueza de vocabulario, é dicir, por que escolles a palabra que escolles en concreto, e o mellor xa digo que non é a máis habitual? Non, eso depende ás veces sai así, outras veces buscoa. De todas maneiras, o meu jalego, porque eu non, non sei se con 62 anos podo dicir que son neofalante, pero eu fun neofalante. Entón, eu non teño jalego de meu. O meu jalego é o jalego que aprendín cando fun vivir para Joián. Entón, no meu jalego hai moito de joianés, porque eu aprendín jalego escoitando os meus veciños falar, cando non eran aínda nin ingleses, nin de Madrid, nin de non sei onde, sino que eran xente de ali. E entón, moito do meu jalego é de Joián. O único que me faltaba xa sería decir a vaca mariala, e non tien fiarriños non tian, pero polo demais o meu jalego é principalmente de Joián. Logo, claro, como volvo mesmo, como traduzo, e cando traduzo, se o autor pon unha expresión, eu teño que buscar un equivalente a esa expresión en jalego, pois logo recurro a dicionarios de fraseoloxía e a toda a documentación que poida encontrar. Entón, claro, ao final non é un jalego dun sitio concreto, sino que é de todas as partes de Galicia. Entón, o que a ti non che soa, pode lle soar a un de Lugo, ou... depende. De todas formas, sigues contando mentiras. Porque antes decías que no proceso de traducción que completa o proceso de creación, que agora fixeches, porque é unha bagaxe que é acumulativa, cando estás traducindo, estás creando, estás recreando. Entón é un proceso continuo. Tomas unha idea dun escritor alleo e tela que converter en outra obra, porque realmente son outras obras, e está o mundo da literatura chea de mellores traduccións que originais. Entón creo que dai ben. Bueno, eu teño unhas cantas desas, pero non vou dar nomes. Pero eso é por un prurito profesional, porque claro, a ver, non podes
se unha obra está mal escrita e a traduces mal, quen leva a culpa? O traductor. Entón aí tela que compor un pouco, pero bueno, ás veces dan máis traballo as que están mal escritas que as que están ben, pero bueno, pagan igual por unhas que por outras. Sí, porque o traballo é ese. Non o digo no sentido, non estou reclamando máis, que tamén podería, pero non. Alguna cuestión ou pregunta máis? Con tanta xente, aquí non leo ninguén nada. Rosa, estás moi calada, e nos que tiñamos medo de que non parases de falar. Bueno, para os que non lestes o libro, é un libro delicioso, que se lee moi ben. No, tranquila, que eu non vou desentrañar nada. Quero dicir que é un libro que se lee con moito agrado, o cal tamén se agradece. É un libro máis profundo do que puidese parecer a simple vista, ten varios niveis, como xa se comentou. A min encántame particularmente, xa yo dixen a María dende o principio, a historia da Germaine, que eu creo que merecía unha segunda parte. Hai que facer unha secuela na que se relate, sí, María, na que se relate ese lapso de tempo que pasa entre a primeira historia, a historia original, e o que sucedeu despois. Pero non por nada, sino porque esa historia a min, o sea, resultame moi conmovedora. Mais alá de que estea moi ben escrita, que eu creo que realmente é a parte máis traballada, máis bonita, polo menos, bueno, a nivel lingüístico, entre as outras tamén, non? Pero esa historia é unha historia moi tenra. A min sempre me gustou moito porque hai unha tenrura inmensa nesa historia. E creo que, se a comparamos co resto, que é fantástico, o resto pode ser literatura moi boa, pero a Germaine é literatura e é verdad. Esa xente... Entón outro tirámoslo todo. No, para nada. Pero quero dicir que... A culpa dos editores, Non, que de verdad que é unha historia que de xente que podes coñecer, que esas personaxes son moi queridas, que as fais moi entrañable, que se nota que son como moi achegadas, non sei, que pagan moito a pena, de verdade, que leades o libro. Pois non vai haber segundas partes. Bueno, xa falaremos. Non, porque a historia das Germaine é a historia desta foto. E eu non vou contar máis nada das Germaine porque non sei nada máis delas. Salvo que Viola, perdón, é que lles cambiei os nomes. Non, os nomes que están aquí son reais. O que pasa que ao principio non estaban cos nomes reais. E por eso, bueno, chamei na Viola durante moito tempo a que é Sinei. E Sinei morreu o ano pasado. Entón xa non hai maneira de saber máis delas. Porque a historia realmente, o sea, o núcleo da historia é real. Claro. Xa, que eso tampouco tiña eu claro. Claro, porque distía vos. É real, ficción ou plagio, non se sabe. Pero esa é a historia que eu quería contar, a historia da foto, entón non vai haber máis. Alguna cuestión ou pregunta máis ou rematamos? Moi ben, pois moitas grazas a todas por acompañarnos. Ahora tedes aquí a María a vosso dispor para que vos dedique os libros.